A ruta do Nadal BTT de Ribeira reuniu a case 300 deportistas. Os participantes percorreron 40 km cheos de desafíos e homenaxeouse a Manuel Parada. Este domingo o calendario deportivo da comarca estivo protagonizado pola 15ª edición da BTT do Nadal de Ribeira. Esta cita, xa asentada no municipio, tivo seu punto neurálxico no complexo polideportivo da Fieiteira, que se ateigou a primeira hora do domingo cos máis de 270 participantes inscritos. A proba arrancou ás 9 da mañá con todos os deportistas preparados para pedalear os 40 km do trazado. O percorrido arrancou co tramo urbano para enfilar os camiños de terra na zona da Carballa, pasou por Ventín e puxo rumbo a San Alberte tras pasar pola Pedra das Cabras. Logo baixouse cara á zona de Salmón, pedaleando polo Muiño de Correa e entrando no Parque do Vilar. O pelotón enfilou o Parque de San Roque logo de pasar polo Monte da Cidá para encarar o Castro e regresar ao Vilar e a Carreira. Os últimos kilómetros transcorreron pola zona de Laxes para rematar na contorna da Fieiteira, onde os ciclistas tiveron o derradeiro avituallamento preparado pola Asociación de Veciños de Carreira. Logo de pedalear 40 km, os participantes repuxeron forzas cunha paella. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, e o concelleiro de Deportes, Alex Vidal, estiveron cos deportistas ao final da actividade. Ademais, entregaronlle unha placa a Manuel Parada en recoñecemento polo seu triunfo no Campeonato de España de Maratón e Ultramaratón de BTT. O deportista estará tamén disputando o Campeonato de Europa en próximas datas.